No webinario sobre xestión documental e cero papéis mostramos as posibilidades que tiña SharePoint. Hoxe imos a ir un paso máis alá e imos a falar sobre aplicacións xa sobre SharePoint que nos van a permitir cousas como firmar documentos sen ter que utilizar ningún papel, nada máis que cunha aplicación como pode ser DocuSign, como pode ser SignHub ou cualquera destas que tamén son aplicacións de relativamente baixo coste, estamos falando entre 14 e 20 euros, e danos estas posibilidades que son moi interesantes para moitos negocios que teñen un montón de firmas internas, unha cadena de validacións internas moi longas ou que teñen un montón de clientes dos que necesitan unha asignatura, como pode ser, por exemplo, xestorías que están enviando todo o día contratos. Imos a ver estas posibilidades, é moi fácil de usar, simplemente tedes que ir ao contenido do sitio. Dentro do contido do sitio ides a novo e dentro de novo xa a aplicación que vos queirades usar. Neste caso, imos utilizar unha delas, hai moitas, neste caso imos a utilizar DocuSign. Como se utilizan estas aplicacións? Funcionan todas exactamente igual. Desde a vosa propia biblioteca de documentos non tedes que facer absolutamente nada e de feito o documento asinado vai ocupar exactamente o mesmo lugar que o documento que teñades sen asinar. Imos o documento que irades pedir unha asignatura, elexímolo, neste caso, imos facelo sobre este documento de aquí, que é, por exemplo, un albarán, podía ser un contrato, podía ser o que vos queirades que sexa, dámoslle a pedir firma, recibir firmas, e neste momento o que fai SharePoint é conectarse ca API do servizo de asignatura a distancia, vai no abrir como vedes, son todas exactamente iguais, de interesantes. Unha vez que temos o noso documento aberto, o único que temos que pedir é a asinatura da persona ou personas das que queirades que asinen, neste caso, pois, voume poñer a min, pero podía ser calquera cliente, calquera persona interna da empresa. Damos a seguinte. E aquí poñemos o campo de firma, por exemplo, aquí, e como vedes tedes un montón máis de posibilidades. Podedes engadir todos os campos que queirades, campos de texto, campos de nombre, campos de correo electrónico. Isto é moi interesante a hora de xerar plantillas, por exemplo, se queredes xerar plantillas de formato, de contratos, non teríades que facer isto de cada vez, senón con facelo unha vez xa estaría. Entón, o documento o que fixo o sistema é mandalo ao meu correo, e este documento de aquí eu terei un correo en breve para asinalo. Ben, xa temos o correo aquí, simplemente abrilo e seguilo acceso que che dice o sistema, daslle o acceso, aceptas as condicións, imaginade que agora eu son un cliente e isto é un contrato, damos a continuar, é tan fácil como darlle iniciar, pídeche que firmes aquí, e se tedes firmas guardadas xa vos las vai mostrar, e se non tedes firmas guardadas, simplemente dibuxadela pois, no propio ordenador, no móvil ou na plataforma que queirades, porque funciona exactamente igual en todas as plataformas. Daslle a firmar, en este momento o documento queda electrónicamente asinado. Decideslle non gracias, porque eu son o cliente, non quero crear unha conta no servicio, doulle non gracias e xa está. En unhos intres, o que vai pasar é que ese documento que tiñamos en SharePoint vai aparecer asinado, sen máis. Ben, e seguimos agora ao documento que está exactamente no mesmo lugar, ninguén o tocou, non fai falla facer absolutamente nada, nin enviálo por correo, nin absolutamente nada. O que fai é que aquí aparece a asignatura, neste caso do contrato do cliente, e aquí o certificado de asignatura que trae toda a información de cando se enviou, a que correo se enviou, cando se abriu ese correo, cando se asinou, etcétera, para certificar esa asignatura e que estemos seguros. Unha parte moi importante de todo isto é que, como decía, non fai falla tocar en absolutamente nada, porque o que fai é o sistema guardar o documento asinado como unha versión nova. Imos velo por aquí.
historial de versións. E no historial de versións imos a ver que temos o documento sen asinar e o documento asinado. Por suposto, o documento asinado o cliente pode o descargar. Desta maneira aforramos moitísimas horas de traballo porque non temos que enviar unhos documentos ou entregar en man unhos documentos para que o cliente os firme, para que os asine, para que mos mande escaneados e eu colla dese mail os documentos escaneados e os garde na carpeta que corresponda. Aquí non tens que facer nada deso. Simplemente pos o documento que queres que asinen na carpeta que corresponda directamente, compártelo para asinatura polo proceso que vistes, integrado ca API de calquera dos servicios de firma online, o propio cliente firma desde un móvil, desde unha tableta, desde o seu ordenador, e automáticamente queda guardado exactamente no mesmo sitio sen que teñamos que facer absolutamente nada. Queríamos presentar este tipo de servizos porque son servizos tamén de baixo coste, pero que para moitas empresas seguramente lle aforren moitas horas de traballo. Bos días.